O Pazo de Goiáns volveu acoller este 17 de maio a Gran Festa das Letras Galegas no Barbanza. A Romería das Letras, organizada pola Asociación Cultural Barbantia en colaboración co Concello de Boiro, congregou a numerosos asistentes que gozaron dos distintos espectáculos e actividades que se desenvolveron ao longo de toda a xornada, dende o humor dos quinquillans ata a música medieval dos menestreis, pasando pola actuación de numerosas agrupacións tradicionais e os contos de airiños. Houbo tempo para a presentación de libros como Cantigas Querou Lembrar, de Xulio Gutiérrez, ou a reedición de Francisco Fernández del Riego, galeguista de Acción e Cultura. Ademais, os asistentes tiveron ocasión de disfrutar da oferta gastronómica e artesá que ofrecían os distintos postos instalados na finca de Goiáns.